temos unha folla de ruta, e unha folla de ruta que ten un doble camiño. En primeiro lugar, controlar, como digo, os danos producidos e tomar as decisións inmediatas para que esos danos queden controlados e non se amplíen como consecuencia de posibles derrumbes que pode ter a boda. En segundo lugar, a Xunta de Galicia acaba de comunicar ao Obispado e ao Alcalde a decisión de contratar de forma inmediata o proxecto de rehabilitación ou de reconstrucción total de este santuario. Posteriormente, despois de Reyes, o Obispado, Arzobispado, a Deputación da Coruña, a Alcaldía de Muxía e a Xunta de Galicia, vamos a manter unha reunión para establecer a folla de ruta a seguir. Pero de forma inmediata, o Goberno galego acaba de adoptar a decisión de licitar o proxecto constructivo, que ten que ser un proxecto constructivo meticuloso, un proxecto constructivo con unha solidez técnica adicional, para proceder de forma inmediata, posteriormente, a rehabilitación e a reconstrucción integral. Quisiera pues, agradecerlle todas as mostras de solidaridade que temos recibido. Quisiera agradecerlle a toda Galicia este compromiso e decirles que respondemos por Galicia, que consta que en este momento todos os galegos, e non só os galegos, senón todos os que queren a Galicia e coñecen este emblemático lugar e este símbolo colectivo de Galicia, queren é que nos poñamos a traballar. Estamos traballando desde onte, vamos a seguir traballando. Pois, insisto, espero que en poucos meses podamos ver este templo rehabilitado e este templo que cumpla as súas funcións culturais, religiosas, turísticas deste emblemático lugar.